Benvidos, benvidas. Nada, eu estou aquí no nome do Ateneo de Santiago justamente para darvos a benvida e para decir unha vez máis que para o Ateneo é unha honra poder colaborar nesta actividade, porque a presentación dun libro é un acto de cultura e é iso que nos humaniza e que nos identifica co mellor que temos nós, non? Co mellor de nós. A cultura forma parte do ADN de todos os Ateneos, igual que a colaboración sempre que é posible con outras entidades que comparten os nosos fins. A presentación deste libro fai que nos acheguemos ao autor, a Antón Zapata García, que eu, a verdade, eu confesar que non o coñecía e que me encantoume justamente ter esta oportunidade, non? Aparte de poñernos en contacto con un libro, ponos en contacto con un autor, bueno, o libro é este Dona Saudal, Poemas do Mar, El Eixo Mariñeiro, de Antón Zapata García, e ponos tamén en contacto con unha época que é justamente a época na que viviu este autor, entre 1886 e 1953. Este poeta do mar, que ten un libro con un contido realmente mariñeiro e ademais con un léxico justamente tamén marítimo, escribe este libro moi lonxe en América. A mí é o que máis me chama a atención, non? Un home que marcha con 17 anos de Laxe, que se vai para Buenos Aires, para Argentina, que ali vive e convive con todos os exiliados, e que escribe este libro cando está aí, bueno, o libro de A Coseira da Soidade, do que este é a segunda parte, a parte do mar, e é capaz de recobrar as palabras e de recobrar o imaginario noso, o imaginario de aquí, non? Na Costa da Morte de Laxe. Entonces, nada, eu vos as grazas por compartir con nos as palabras e a poesía, e o primeiro que teño que decir é que a poesía está de moda, non? Se non que o diga Carlos Negro, que acaba de recibir dos premios magníficos, o premio dos Plus de Lectura e o premio de Jules Verne, justamente con libros de poesía. A primeira vez que sucede, Carlos, por tanto, aproveitamos para felicitarte unha vez máis, non? E aparte de que a poesía estea de moda, tamén están de moda as presentacións de libros. Hoxe mesmo, agora, cando viñamos por aquí, hai 5, pero cando viñamos por aquí, encontréme con un par de compañeros do Ateneo que justamente iban para aí, para a Fundación Torrente, porque estaban presentando un libro do consorcio, o sea que estamos a tope. Bueno, pois no acto van intervir o autor do libro, Miro Villar, e vai intervir tamén Francisco Fernández Rey, e vou presentar un chisquiño. Ainda que non é necesario, pois eu creo que, ainda que os datos están todos en internet, e buscámonos na Wikipedia, e buscámonos na Biblioteca Virtual Galega, e en Medilares, pois de todas maneiras está ben de vez en cando recordarlo en voz alta, non? Fernández Rey é filólogo, forma parte do Instituto da Lingua Galega, é investigador e membro do equipo de redacción do Atlas Lingüístico Galego e é responsable do arquivo do Galego Oral. Dentro dos eidos de actuación do Instituto, traballou tamén como corrector das bases para a unificación das normas lingüísticas do galego en 1977, que foron os alicerces das que se aprobaron en 1988. Por lo tanto, é un dos homes responsables de toda esa parte da nosa lingua que é tan ardua e tan complicada, pero que é tan necesaria, non? É profesor da Universidade e tamén é membro numerario da Real Academia Galega. Ten unha serie de obras, por exemplo, sobre Ramón Cabanillas, pero tamén sobre a dialectoloxía da lingua galega. E conta cos premios Antón Losada-Dielle de investigación, co este libro de dialectoloxía, e o premio xornalístico Manuel Reimóndez Portela. A min tamén entendín, cando me dixo Miro que iba a vir Fernández Rey a presentar o libro, enténdese perfectamente, non? Dous homes do mar, e ademais recordaba que justamente el, cando entra na Real Academia Galega, o seu discurso de entrada ten o título de Ramón Cabanillas, Manuel Antonio e Omar da Lousa, dúas singraduras na construción dun idioma para unha patria. Eu creo que é destos títulos que xa nos din quen está detrás, non? Unha maravilla estes títulos que parecen descriptivos e ao mesmo tempo de esencia. Bueno, pois ese Paco Fernández Rey, e despois estaría a presentación de Miro Villar,
Con Miro a presentación amplía os campos, porque así como Paco se centra nun campo, por decirlo de alguma maneira, ele traballa en diferentes ámbitos, entonces teníamos que decir que é profesor de secundaria, pero que tamén é doutor, que fixo a súa tese sobre todo sobre a poesía de Antón Zapata, que ten unha serie de libros de edicións e estudio de diferentes escritores, pero que tamén é poeta. Ten Ausencias pretéritas, 42 décimas de febre, Abecedario da desolación, Equinoccio de primavera, Gameleiros, As crevas ou Brave. Ten premios como o Premio Tivoli Europa, que en un momento con un libro recibo premio e non con outro libro que era finalista. Pero, aparte de eso, debería decir que os seus poemas están en antologías, en moitas antologías de poesía, que ademais de eso están traducidos a cantidad de linguas distintas, e a mí a verdade é que hoxe cando miraba na Biblioteca Virtual Galega me chamaba a atención, en algún caso era o bosnio croata, e cosas, idiomas así que nos parecen tan alleos a nós. Tamén é narrador. Como narrador recibiu en duas ocasións o premio de relato junto Modesto Figueiredo, e tamén recibiu a cursa literaria do Museo de Humor de Fene. E a mí tamén me gusta lembrar que Miro escribiu tamén literatura infantil e juvenil, que tamén nun momento determinado se foi cara a ese campo. Entón ten unha serie que lle gusta moito aos pequenos e ás pequenas, que é justamente a de Carlota Marmota, unha historia animada en varias entregas, ou ten Por aí de Cid, que é un premio de literatura infantil e juvenil Pura Dora Vázquez, dos que se poden ler. E, bueno, un libro vai por aí, Rebelión na Charca, ou A fantasma da Casa da Matanza, un libro sobre que está ambientado na casa de Rosalía, e que justamente ten un premio da Asociación de Editores, creo que é. Cando falamos de Miro, creo que o primeiro que nos ven á cabeza son os sonetos, non? É un poeta especializado en sonetos. E cando vemos os seus sonetos vemos o que é unha construción perfecta, non? É como un xogo de construción absolutamente limpo e maravilloso, non? Que nos fala justamente do oficio que ten a parte da creatividade, non? Tamén é crítico literario, ten unha bitácora na rede que son As crevas, formou parte do batallón literario da Costa da Morte, e eu tamén o quixen colocar en Letras de Cal, pero dime que non, porque ao principio coloquei xunto con o seu irmán, pero despois xa me dei conta de que non aparecía por ali en ningún sitio. Bueno, ten traduccións, ademais, e eu creo que non vou decir nada máis, ainda que é accesi do Premio Esquío, ou foi el premio de poesía con Concello de Carral, etcétera, etcétera, etcétera. E a mí unha das cousas que me gustan tamén de estar aquí hoxe e de participar na presentación deste libro de Miro é que con este libro ele trouxonos de alguna forma tamén a Paco Souto, e eu agradecendo, non? Paco Souto, antes de irse para a zona da Costa da Morte, traballou en Noia, en Toxos Soutos, vivía en Muros, e a verdade é que era un amigo desos dos que nos gustaba atopalo por ali, por esa zona, e despois nos seguiu gustando atopalo cada vez que aparecíamos, que tropezábamos polo mundo adiante, porque sempre era un luxo falar con ele. E tamén vin que compartira con ele o traballo de Edicións do Dragón, aqueles libros tan maravillosos, que aparecían feitos a man entre unha poeta e unha artista plástica, e eran libros absolutamente individualizados, por decirlo de alguma maneira, e que eran justamente produto das mans de Miro e de Paco. Entón, a mí, se ele me deixa, justamente gustaría ler o poema de Paco, pode ser? Sí, xa que aparece aquí, pois de alguna forma traemos a Paco Souto, aquel poeta percebeiro, porque o noso país ten esas cousas, non? Temos poetas que son percebeiros. E o poema chamase Furtivos, e di: a percebeira é unha illa,
homes van. A lanchiña que os leva é de pau de laranxo, a lúa é unha laranxa apodrecida, a lúa debuxa caraleitos nas furnas, de entre os mortos nascen percebes. Os ollos vagos non ven, son as mans acuiteladas as que cachean os tetos a rapa áxil, e logo a lonxa, e a viaxe a Coruña ou Madrid, e o prato na mesa, e o sal na boca, ese sabor a sal na boca, como se a morte viniese cada 9 horas. E así, con ese recordo de Paco Souto, no libro Fado, publicado justamente por Letras de Cal, deixo-vos agora con este outro libro. Muchas gracias. Boas tardes. Antes de nada, moitas gracias a Pilar pola súa presentación e moitas gracias ao Ateneo. Hai uns anos invitástesme a estar aquí a vir falar sobre o mar na obra de Cunqueiro. Cunqueiro ten bastante mar. A fin de contas, o seu pai non ten Cambados. Tiña moita familia ali e moita relación cos aneses. Eu xe vim a falar do mar, pero dun poeta da Costa da Morte. Ben, cando no ano 96-97 me escolleron para formar parte da academia e había que escoller un tema, e como daquela non pasa como agora que hai 6 meses e unha prórroga daquela había xente que levaba 10, 15, 20 anos que entrar na academia e ainda non fixera o discurso. Pois eu tamén daquela empecé a tomar unha certa calma, non tiña calma. E o que quería era intentar cantar un discurso a resposta a preguntas que me fixera desde había moitos anos. O sea, eu quería ir nun barrio mariñeiro de Cambados, que nós temos barrios mariñeiros. En Santo Tomé, de Sevillán. Pero de final, con iso, que hai moita xente que vive en Santo Tomé. Toda a minha familia é mariñeira, a minha meu pai, todos os meus amigos son mariñeiros e pescadores. Eu, durante moitos anos, perguntábame por que existe un poemario da terra asoballada, de Cornalés de Cabanillas, de Figuiñás, e non existe un poemario de mar asoballado. Por que existen unhas memorias dun neno labrego, e non existen unhas memorias dun mariñeiro, e así moitas outras cousas. E incluso me preguntaba por que escritores da vida do mar, como Cabanillas, como Castelao, teñen tanto inquillo mar. E así. Ben, intentei contestar a iso, e puxe maneira a toda a xente de Galicia, como Paco Cabo ou Dionisio Pereira, que máis se achegara naquele momento sobre a cultura mariñeira, ou a Stefan Morón, ese sueco de Beluso que ten grandísimo de Beluso. Unha curiosa antropoloxía. Entón, ao final me di conta de que ia facer unha nova tese de doutoramento en tempo e ganas. Por eso, ao final, me dicen, en vez de mirar a Castelao de Cabanillas, que máis ou menos compraba o marketing, prefiro centrarme en Cabanillas e Manuel Antonio, un cultor do mar, Cabanillas, un cultor do mar, Manuel Antonio, pero sobre todo quería estudiar a lingua deles, xa que eu son do mar da Arosa, a lingua deles é a miña, e sobre todo era a lingua do meu pai. Entón, o primeiro que fixen foi centrarme neles así en abstracto, non sabía ainda que mar había. A idea minha naquele momento é de que tiñamos moita costa, pero moi pouco mar na cultura e literatura galega. E a idea que non tiña. O primeiro que fixen foi coller todo o éxito do mar de Cabanillas e do Antonio, todo, facer unha listaxe e preguntarle ao meu pai. Meu pai creo que daquela, creo que nunca era nada de Cabanillas. Si conocía Cabanillas, perfectamente. E, por suposto, seguro que nin se lle poder no Antonio. Pero todo o mar que aparece neles da Arosa sí que conocía todo ese mestre. Entón foi realmente o dicionario que eu usei. Esa foi a primeira fase. E a segunda fase, naqueles momentos, no Instituto da Lingua Galega, Antón Santa Marina, estaba facendo unha obra monumental, que daquela non era de uso público, que era unha base bilateral lexicográfica, na que metera obras desde os séculos escuros, sobre todo de Sarmiento, a aquel momento a finais do 90. Entón, pude usarla, porque foi a primeira persoa que a usou. É o que hoxe se chama Otiga, que son informatizado de Lingua Galega, pero daquela estábase creando. Pero había xa unhas 1000 obras e había millóns e millóns de registros. Entón, cando me puxen a ver as primeiras documentacións, interesaba saber
dese léxico de Cabanillas e de Don Antonio. Fuse a Lausán ou non, quería ver se realmente era a Lausán ou non, quen foi a primeira documentación, se eran eles ou eran outros, e a fortuna dese léxico. Entón, a idea que eu tiña naquele momento e que acabei tendo despois era moi distinta, porque naquele momento, dicíamos antes que parecía que había moita costa e pouco mar, porque fora do mar da literatura medieval, naquele momento para mí o mar era o pouco que había en Castelao, o teatro de Dieste, da Festa Bandeira, tamén da Retrinco dele, o teatro mariñeiro de Cotarelo, que ainda que era da Veiga, da Asturias e Noriega, o Casal de la Xoan, o mar da Línea da Arousa de la Xoan, estaba todo o seu teatro. Despois, lea o mar dos novos, por decirlo así, dos máis novos, o sea, da xente de Espín, sobre todo na poesía na Costa de Carrín, que hai bastante mar, ou na musa da súa época, que son a Torres, ou sobre todo en Bernardino. Dos máis novos, ler o Triángulo de Vítor Freixán, sí que o li. O sea, o Triángulo de referencia, ao principio costoume, que era de 780 páxinas, que ao uns anos li, esa novela do mar, inteirinha, ou a novela de Oca, Villamar, ou algúns poemarios de Ana Romaní, algo de Avilés, e pouco máis mar eu conocía. O sea, fora de poemas outros de Rosalía, Pondal, Manuel Rivas. Precisamente, o mirar esta base de datos lexicográfica foi a que permitiu o ir datando, pois descubriu que existía mar en Pintos, mar en López Valente, moito mar en Gris, e mar en moita máis xente. Non é que fose unha maravilla, pero había moito máis do que eu tiña. E para mí foi unha sorte dar un exa de Nubel, chamado Miro Villar, que había anos de Ferro Nubel, e cando fixo a tesina sobre un poeta que non conocía de nada, que dixera no Someterra, sobre a poesía de Xervasio Paz Mestón, que era un home de Buxía que me dou a Argentina e que formei parte do tribunal e foi cando descubrí que tiña algúns poemas por mar. Isto foi no ano 97. En aquel momento eu comentarei a Miro que intentaba facer un discurso non só sobre o mar na literatura, pero sí quería tamén ver todo eso. Entón foi cando ele me falou dos poetas de Fisterra que eu non coñecía, sobre todo de Alexandre Neri, que acababan de publicar a escola deles en Escral Maior, e virouse que ele me falou de Antón Zapata. Ainda que o Antón Zapata algo xa coñecía polo poema máis conocido del que é a Banda Taíña, que Dionisio Pereira sempre falaba dele. E máis adiante, todo o que Miro facía sobre Zapata, eu tive a sorte de coñecer incluso antes de que se editase. Cando se publicando, ele fixo a edición da Sociedade de Saudade para o Concello de Laxe. A parte do facsímil, hai unha introducción preciosa, amplísima, tanto sobre a biografía como sobre esa peripecia dese poemario. Primeiro na Argentina, porque sabedes que ese poemario fará despois, pero se notifico. O sea, no ano 49, ele mandou ese libro para un premio que había no Centro de Buenos Aires. E resulta que durante casi 3 meses, do 26 de abril ao 30 de xulio, ese poemario estivo extraviado, estivo secuestrado. E o Centro Galego fallou o premio, deronlle a un home de Inglaterra, un ensaísta, novo, Francisco Fernández Riego, por un ensayo, e a crítica, cando se descubriu que existía tamén ese poemario, un poemario do libro, pois a crítica contra a obra de Riego foi feroz por parte do membro do tribunal, dicindo que era unha obra terceira e que non entendía como se secuestrara. Por isto non houve secuestro, sino un extravío do material ese. Pero, pois, tal como conta Miro, unha vez que quixo publicalo aquí en Galicia, a finais do 53 morre, saiu o libro uns meses máis tarde, pero saiu censurado, pelo menos con 14 poemas, e non está censurado.
propio antes, no 2004, miro de tamén da escola de textos dispersos, e os poemas censurados eran poemas a figuras da nación, como Antón Villar Ponte, o Castelao, e, sobre todo, o primeiro poema en galego sobre Alexandre Bóveda. E outros poemas máis, franquistas, franquista e máis. Entón, eu agora, que saí despois a primeiros do 54, primeiro estuvo secuestrada, e foi bastante censurada. Ben, e agora entro no que me mandaron. Realmente, eu, como dixo, utilizo fundamentalmente lingüista e filólogo, e precisamente desde que fixen un discurso inglés na academia, preocupeime do léxico da cultura do mar. Non é que non me preocupara, porque o primeiro traballo da miña vida que fixen, a miña tesina, e fixen o traballo de campo con 20 anos, foi precisamente un traballo sobre o mundo do mar en Cariño, alá no Ortegán. O sea, prefiro ir ao Ortegán, estar algo mes, coñecer un mundo moi distinto da Ría da Rosa. Foi o primeiro que fixe, o primeiro e único. Despois, casi 30 anos máis tarde, volví sobre este mundo, a fin de contas, eu me criei desde outra perspectiva. Entón, pero, o que me interesa sobre todo é a presencia do mar na literatura galega e sobre todo o léxico que usan, sobre todo o léxico. Eu me vexo con os estudianos que eles teñen un atlas do mar que nós non temos. O sea, teñen un atlas de toda a costa de Asturias, 4 puntos da zona de Fala Galega, e despois hasta toda a costa, un atlas que se chama Atlas Lingüístico dos Marineiros de Asturias, que é unha auténtica maravilla, para poder ver todo o mar asturiano, porque é de puntos nosos. O mar noso, así de conxunto, o pouquinho que temos, que me deixei un neste traballo, hai un léxico dos marineiros peninsulares que publicou Manuel Alar, e o material galego prácticamente que o recolleu Antón Santamarina e Ríos Tunís. Por tanto, a fiabilidade era grande. O que pasa que son 2 puntos na Mariña, de Foz e Cerro, debe ser. Despois, se na provincia da Coruña na Costa da Coruña hai máis puntos de bares a Ribeira, e despois os campos de Pontevedra, pero son relativamente poucos, tendo en conta o moito mar. O libro que se pode manexar está ben, xa son 4 tomos, ás veces hai erros, porque cando fixen algún traballo en un día de Galí, o primeiro non se da conta. Erros da xente, das bolseiras ou dos bolseiros que pasaron a tirar. Pasa que teño a sorte de que teño comigo todos os cadernos de campo tanto. Por tanto, cando falo algún traballo de aí, pois digo, no libro da Álvaro así, pero no original asá, que é o que pero non é moito que temos. E a parte deses puntos, que son de 13 e 14, si hai traballos soltos, algunhas tesivas, a miña e personais, pero non temos unha rede sistemática. Por iso, cando eu me puxen a mirar aquí o léxico do mar, na obra que miro sobre o que quería que falar, e vou falar aquí, nos pode faltarse un poquinho de rojadura, pero hai que falar, non é? A pena é ter, así como cando me fala da flora e da fauna, todo o que di, afortunadamente temos un atlas inmenso que fixo que nos panise, e están todos os portos, desde as Figueiras en Castropón, o Río, en Ribadeo, ata a Guarda e Camiña. Aí temos prácticamente toda a flora e a fauna, cando un diálogo, se un di que tal cousa da Rías Valles, da Costa da Morte, pois é así, case 100%. Pero fora da flora e da fauna, no outro, os datos son bastante soltos, por tanto, non habrá boca por abrir, pero é todo bastante relativo. Ben, indo ao libro o que vimos, non? O libro comeza cunha breve nota biográfica, generalmente unha nota biográfica deste rapaz que naceu e se criou en Laxe, fillo dun carabinero das Mariñas de Betanzos, e dunha muller que non sei se era pescador, pero non sei, de Camariñas, pero creo que ninguén da súa familia tiña que ver con o mundo do mar. Por iso é increíble como este rapaz que marcha de 17 anos para Buenos Aires, vese que leva con ele moito léxico, que quedou, o sea, na infancia e adolescencia.
E o que puse é básico literario e algo de inventar. Lembra-me isto que sendo filho dun carabineiro como era, non? Que se volcara totalmente no mar, no este do mar, ou un moi amigo meu, que se chama Paco Reyes, que era mariña. O seu pai era guarda civil, que naceu en Carachá. A súa nai era daqui de Lamacolla, a muller que andaba coas vacas, aquí onde está San Caetano, as miñas veces desde lá, a súa familia nada con o mar, e neste momento ele é a persoa que mellor coñece todo o mundo do léxico do mar, a psicoloxía de Foz e da Marinha. É a paixón, é realmente nación de cerro, que non sei nunha parroquia de Foz, de Caramóns, e andaba cos lavadores ali, e sobre todo para tomar de unha maneira, o ver que era filho dun carabineiro, que non tinha nada que ver con mar, para todo o meu amigo. Ben, digo que empeza con unha breve nota biográfica dunha persoa que eu creo que é bastante desconhecida en Galicia, pero que é unha figura polo que se ve importante no movimento societario da Argentina, e sobre todo cando un pensa nese amigo que foi falar moitas veces dos arealistas, dos independentistas da sociedade nacionalista fundada, que é unha das almas. O sea, non é un simple poeta. Aparte de outras organizacións, e despois por outros contidos, está na homenaxe, dos que están na homenaxe a Castelao, cando publicou sempre en 1944, non se escuta. Digo que ele está en moitos dos actos nos anos dos anos 30 e 40, e además actos relevantes. É moi pouquinho que ele fala. Se realmente queredes saber aquí a Antón Zapata e sobre todo as peripecias da súa obra, mirade o limiar da edición Pasín do Concello de Laxe. Aí sí que hai moitísima información. Despois desta breve despois destas breves notas, o capítulo segundo é unha síntese do contido dos moitos poemas que ele edita. Realmente, o fundamental desta obra é a edición de Dorna Saudal, que é a serie de poemas do mar, 34 poemas do mar, que aparecen na Roseira da Soidade, máis aqueles que a censura de que teñen que ver co mar, máis outros que estaban dispersos e que lo recolleu, e incluso poemas con algo de mar que aparecían na Roseira da Soidade. Iso é un dos objetivos. A edición é máis unha edición moi cuidada, porque hai centos de notas nas que, se non ten a paciencia de mirar, ali se ven todas as variantes que aparecen, algún poema que posiblemente seja o máis coñecido dele, que Navando a Traeña editou con 5 veces, con 5 versións. En unha delas chamábase Mariñeiros de Laxe, estaba dedicado a un dos paseados, Camilo Díaz Marín, por iso cando mandou para a censura franquista tivo que retirar o título, e sobre todo a dedicatoria a Camilo Díaz Marín, pero digo que son os poemas, pero logo hai unha edición de toda a obra, de todas as variantes, con notas editoriais do seu momento, con notas as edicións que fai o propio libro, que é un labor impresionante esa parte. Logo tamén o gordo, aparte deso, o gordo do traballo é o glosario gallego de todo o léxico, onde Miro consultou todo o que hai hoxe de léxico do mar, de xeografía que non é mariñeira, e moitas máis cousas. Isto é realmente máis gordo, o que pasa que antes deses dous grandes capítulos, que é o glosario e máis a edición, hai o que ele chama capítulo 2, poemas descriptivos do mar e da vida mariñeira, que é o mar. Son poucas follas, pero para mí, creo que para calquera lector, é un excelente guía de todos os poemas que aparecen nesta obra. O sea, porque ele vai nos explicando o tema de cada un, a métrica, os sonetos, as puntillas, as romanas e demais, e a calidade poética. Xa se vai dando conta que son a calidade poética dos textos, non todos son tan bons, pero hai
poemas realmente excelentes. E ás veces non é todo poema, senón certos momentos do poema, por decirlo así. Entón, eso é unha maravilla. Entón, creo que nos vendo un pouco contigo, pero que para non falar só de léxico, queria falar un poquinho contigo. O primeiro, o libro titúlase Dorna Saudade. O primeiro poema que encabeza aquí, e máis na edición da obra, é un cantar pequeniño de 4 versos que di: o risón da miña dorna fica no coiral de laxe, mentre na dorna proviña recorre todos os mares. O primeiro poema é Dorna Saudade, que se chama así. É curioso que este escritor da Costa da Morte, onde non hai dornas, aquí non hai dornas, pois resulta que titula como Dorna o primeiro poema e toda a serie de poemas de mar. A dorna, como moitos saberes, é a embarcación característica da Ría da Arousa. É non de toda a Ría da Arousa, é característica ainda hoxe de Ribeira, sobre todo de Carreira, de Sainz, Catirán, de Ribeira, Raciño tamén, do Grove e da Ría da Arousa. Ainda están vivísimas. Non é que non houbera dornas noutros lugares. En Cambados se me recorda haber dornas, as dornas mecas, pero foros, co vento. Pero en Cambados sigo vendo as famelas, porque baixa moita marea e necesitas barcos sin tilla e co fundo plano. Pero é unha embarcación típica da Ría da Arousa, é un dos símbolos da Ría da Arousa. Se aparece en Ons, seguramente na Ría da Arousa, ou mesmo se aparece no Porto do Son. O primeiro traballo de etnografía da historia de Galicia, de unha nación mariñeira, é de Xaquín Lorenzo, e precisamente sobre as dornas no Porto do Son. Cando ele estaba excavando un castro que hai ali cerca de... non, un castro que hai cerca de Lombate, non se chama, en Bornello. Pero, bueno, a dorna é unha embarcación típica da Ría da Arousa, xa, pero aparte deso, a dorna é un dos símbolos da cultura galega. Pensado no seu povo galego, cales son os símbolos? A cora da dorna, a cora do carro. A dorna é o barco máis literario. Hai uns poemas preciosos de Cabanilles, preciosos, dedicados á dorna. É o maior mar que ten. A dorna está en Antón, é normal, son da Arousa. A dorna está en escritores que non son da Arousa, pero que de algún xeito se recaban a Arousa. Por exemplo, Liberto Benz, que se montaría da Bola Carmiñán, pois ten un poema precioso, Vides Mariñeiros que fixo da dorna, e non era un Atlántico, non era un terror. Un que ten unha cantiga preciosa dedicada a dorna. Como dixen antes, un que hai nacido en Cambados, ten familia en Cambados. Hai escritores que non teñen nada que ver coa Ría da Arousa e que tamén cantaron a dorna. Xoana Torres, García Godaño, García Godaño si tuvo unha certa relación coa Arousa, con Villa García, e Manuel María canta a dorna, Derixón Cabana canta a dorna, e moitos máis autores. Hai moitísimos poetas, moitos, que teñen a dorna que canta a dorna. É extraordinario. Tamén a palabra dorna existe na zona da Mariña, na zona da Ribeira, por aí, pero cando se usa a palabra dorna é para designar un barco de tamaño pequeno. Non é a dorna tal como nós entendemos. Se somos un povo que deseña unha dorna meca. Non é a dorna colbeira, é a dorna meca. É moito máis que a dorna. Ben, pois o primeiro poema é a dorna. É o símbolo, xa digo, un dos símbolos da nosa cultura. E despois, neste grupo de 34 poemas, onde o mar é sempre o que os une, hai temas moi diversos. Hai o duro traballo do mar, que é o que aparece nese poema que citei xa varias veces, porque creo que é o máis conhecido, é A landa Praíña, que é un canto de denuncia da vida escrava da pesca de Anxoa. Hai algún poema dedicado ao marisqueo. Hai un que se titula Mareas Vivas, que miro que é dos poemas mellores da literatura galega, narrando unha parte do marisqueo e logo, por outra parte, que supongo que máis me encanta é como describe as mareas vivas, as mareas cando unha nova ou unha baixa. Eu, cando li este poema, inmediatamente, o que pensei, porque en parte tamén depende dos poemas e pensando noutros poemas da literatura, inmediatamente pensei
nun poema, en Pintos, en Xornal Pintos, que na súa obra Gaita Gallega ten un apartado que se titula Os Bibilichos e as Bibilicheiras. Pintos era xuiz, foi xuiz en Cambados, nos anos 44, 45, e Pintos tuvo que vivir en Cambados o que é o marisqueo neste real inmenso que hai entre a desembocadura do Umbría, entre Cambados e a Toxa. Pois, en parte, o sea, hai Pintos que escribe todo eso. O que pasa que iso de escribir Pintos, que vive nos anos 40 e tantos, eso que vino eu 150 anos despois. Vino eu porque, como daquela non había guarderías, mi nai levábame, que foran as 6 ou 7 da mañá, tantos nenos, e vas ir tamén a mariscar. O que pinta Pintos, 150 anos despois, viviu exactamente igualmente. O sea, todo o que describan. É certo que é un poema moi bonito. Logo hai alguns poemas que son as tragedias do mar. Un deles é o Mar Borreiro, que curiosamente é a morte en Bercebeiro. Eu, cando vi este poema sobre a morte en Bercebeiro, inmediatamente acordei de Paco Souto. É un poema que abre o libro que nos levante Pilar. Hai un gran sonetista, pero tamén un grandísimo sonetista de Zapata. E aquí, nesta primeira parte, hai algúns sonetos realmente preciosos. Auténtico é un líder do verso. O soneto que se titula A Costa da Morte, que narra, trata a lenda da morte do Son Occidente galego. Ele titula A Costa da Morte, pero despois en muitos poemas fala da Costa Brava. Costa da Morte, máis jornalístico, ou é un nome máis dalí, Costa Brava. Parece distintivamente que o poema é A Costa da Morte. Ou un poema que é A Vila de Laxe, onde ele fai a descripción da vila de Laxe, sempre tendo en conta características co mar, en relación co mar. Depois ten un poema, un soneto precioso, que se titula Trincado, que é un canto simplemente as manobras que se fan neste barco de cabotaxe. O sea, seguramente todos temos oído falar do galeón e oído poucos do trincado. Cando se fala do galeón, unha cousa son os galeóns das películas, outra cousa son os galeóns das Rías Baixas. Galeón é un nome típico das Rías Baixas para designar os barcos de mercadorías. Había muitísimo na Ría da Rousa, levaban un barco desde a zona de Dena aquí a Toira, ou levaban sal, levaban leño, levaban xo, sapillos ou cosas. Iso era o barco de mercadorías. O equivalente, o barco de cabotaxe, de mercadorías, da Ría do Golfo Alto e da Mariña, é o trincado. O trincado desapareceu nos anos 1947, desapareceu os trincados, aí solamente, ora, hoxe en Ferrol hai un barco que se chama Ría de Ferrol, que é unha réplica dos trincados, pero pois aquí ele canta un barco que daquela tiene que estar normal. O sea, desde a zona, sabes que desde Canadá a Xixón, constantemente os trincados levaban sal, levaban leña, levaban moitas outras cousas. Pois é un soneto precioso, onde explico o que vemos son as manobras para mover este barco de cabotaxe. E despois ten unha serie de 3 sonetos que se titula Amante navío, que non tenho xerado, porque o léxico e a temática é mariñeira, pero realmente é un curioso poema de amor, onde os namorados son 2 barcos, por unha parte unha trainera, e por outra parte unha sea trainera. Este barco cántaro que a finais do 19 veu para a nosa costa, onde se puxo por chamaba tamén traiñeira, agora o nome do estranguismo, igual que en portugués traiñeira, porque un barco se vai contar. Pois aquí os namorados son 2 barcos, a trainera e máis o navio. O que nos pinta nesta serie é 2 persoas que son trasuntos do propio poeta da súa amada e a súa experiencia amorosa nos mares de vida. Despois é curioso unha serie de 4 poemas que ele chama Mariñas, Mariña chama o autor, non? Dedicados ás estacións. A Mariña de Primavera, que é un poema etnográfico, onde fai unha detalladísima numeración de mariscos, de melodía de peixes, os elementos son todos na Costa da Morte. E tamén a maneira de pescados, tanto a xente como os mascatos. Pois ten a Mariña de Bran, que é a descripción da calma do mar e do mar. A quietude do mar, diría, de
Marsía, con barcos que non foron o marco que están dando nas praias, ou con barcos que están a punto de fundirse, ou con naufragios, é unha serie ben curiosa. E fecha todos estes libros, esta serie, un poema que se titula O acordeón galego, que é un canto a este instrumento musical por tanta importancia na vida mariñeira. E o autor compara o son do acordeón co son, o ruído do mar nas furnas, nos ruídos nas praias, da morte, co ruído das ondas contra o vento. Ele di que é un acordeón que se escoita por bares e tabernas desde Bos Aires a Laxe, e que nos fala de eternas tragedias, de maresías, de galernas, esta palabra, este galicismo, tomado de virtud, e que ao mesmo tempo chora cando non hai peixe, nin gran, nin cereais, pero que ri o acordeón cando a xente que vibrou volve ou cando os barcos pescan moitas veces. Un poema tamén precioso. E a parte dos poemas da Onda de Saudade, que nestes que me refería, só quero indicar aquí algúns dos, por de pronto, os dous que a censura franquista impediu que saíra na versión de Soledade. Un é un canto, un apóstolo de invocación a un acantilado que hai en Laxe, que se chama o Paxestán. É todo. No principio non ten problema ningún, debería ser, porque é falar Berude de Triunforme Catedral, de la espiral xigante de tragedias, etc. Xa, pero finalmente que nese acantilado quere que el que debería ondear a antiga América. E despois hai outro poema, tamén censurado, O remorso do mar, que comeza xa co verso Morden os cans das poulas nos cantines. O sea, o que fai unha denuncia poética, ben clara, da represión franquista. E hai tamén textos non recollidos na obra publicada que son de naufragios, entre eles canta dous dos naufragios máis coñecidos, posiblemente, por lo menos moi famosos. O do Serpent, que era un barco escola en inglés, que morreron máis de 400 marinos, ali frente á praia de 13 en Camariñas, e despois outro que foi interstellante por un inglés que se afundiu os sitiantes, que embarrancou os baixos do Camariñas. E ademais deste, pois, Miro repasa todos os poemas que non son de mar da Roseira da Saudade, pero nos escollendo os anacos que é mar. Por lo tanto, aquí está o mar evitado e o mar inédito e moito máis. Ben, e despois desto xa para ir rematando, quería falar 4 cousas de léxico, non nos asustedes, pero simplemente para deixadas. Hai moitísimo léxico, eu tampouco posei, hai moitísimo léxico que era a Costa da Morte, unha lógica, eu debo aprender, cando fui pequeno, cando era un amor. E despois seguramente en contacto con xente dali, porque eran os directivos da asociación da Casa de Corcubión, de moitos anos. Entón, que tiene que ter relación con xente dali, e seguramente moitos eran mariñeiros, empleados. Non era simplemente un mar que innovou na mocidade. Tivo que ter contacto con moitos mariñeiros da Costa da Morte. Por iso hai moito léxico auténtico na Costa da Morte, que significa que non temos moito material, algún temos. E no caso de Laxe, dispoñemos da enquisa que fixamos en Santa Marina e Ríos Panice para ese atlas de Algar, e despois temos tamén unha tesiña que non é sobre o mar, é sobre o mar e aquí na brega de Laxe, pero temos material para contestar. Un léxico propio de Laxe que outras son na Costa da Morte. Por exemplo, a Argentina. O que pasa que miro que cada unha das palabras que hai, ele mira todos os dicionarios, ele mira o que digo os dicionarios, pero unha cousa que digo os dicionarios, nos dicionarios, cada vez hai algo máis de mar. O que pasa que ás veces hai un mar moi concreto, e falta moito outro mar. O mesmo pasa tamén con o léxico da terra. Cando un colle un dicionario, pois moitas veces están esas formas que forman parte do galego común, que todos conocemos, pero mellor resulta que non está recollido para nada o que moitos galegos usan. Teñemos un
todos sabemos o que significa fraga. Fraga como sinónimo de bosque. Realmente, a forma tradicional nosa é solto, onde que non despois os outros compense máis dos castiñeiros, solto a forma tradicional nosa. Por iso, no Gallás, que acabo de poñer unhas letras como o mundo que pone o bosque de Galicia, que debería poñer solto de Galicia. Ben, digo que, pero todos conhecemos a palabra fraga, o sentido de bosque, todos, que casi non se di, casi non se di. E nos sitios en que se di non é exactamente o bosque como nos pensamos, sino que máis é un terreo onde hai máis ben matorral, ou hai carballos pequenos, etc. Pero a forma literaria é a que todos sabemos. Xa, pero se eu fora do Ourense, con tanta xente, sobre todo a zona oriental, os guía onde está a miña fraga. Porque para eles a fraga é unha pena inmensa. En moitos sitios do Ourense. Por iso hai un verbo estragar que hai que poder fragas abaixo. Pero o problema, cando digo isto, porque cando un analista no léxico, resulta que hai moitas excepcións que non están, entón miro é que el pon isto, pero resulta que non está ben. E pon empezou a primeira. A primeira palabra de todas, o sea, ardentía, libro. Casi sempre aparece o significado de sucesión de ondas que o mar embravecido lanza contra o mar, contra a costa, formando rompentes de espuma. E pon todos os exemplos, casi sempre, porque se non é o que sabemos, a ardentía. E logo di, hai un caso que pode ser fosforescencia. A famosa fosforescencia, o estudo da ardentía, que todos sabemos, é unha forma literaria. A ardentía é unha forma literaria, porque os mariñeiros nosos queren falar da ardentía. Cando falas desa fosforescencia, diz que unha arde, ou en todo caso falas da ardora, e aquí aparece a ardora. Aquí aparece a ardora. E non usa a ardora para iso. Outra cousa é o que é na Costa da Morte. A ardentía, ou o mar da ardentía, é o mar de fondo. É o que aparece aquí. Por iso, é que casi sempre aparece, claro, aparece, non aparece como fosforescente porque é unha cousa literaria. Nós temos unha revista que se chama Ardentía, digo nós, o que é o Movimento da Cultura Marítima, unha revista que se chama Ardentía, o nome final do Xulio Dupré, eu queria que se chamase Andisía, que é unha palabra que non está nos diccionarios, pero unha palabra que reclamamos. Sí, pero que permite ver cando o mar está en salva, ver como se move nos conos, ou cando baixa a marea, permite ver ali como se deforma, que é unha palabra que ainda non está nos diccionarios. Eu intentei meter o diccionario da RAC, de momento ainda non fui na RAC. Non sei nada. Porque además eu sei que hai un bueno que se chama Andusía. O sea, é deste punto. Igual que outro léxico, que está nos diccionarios porque está no anatómico. O anatómico fixo o de los marinheiros, sin máis. Ben, a ardentía, en Fisterra, é o mar do fondo. O forte mar do fondo. O sea, é o que aparece sempre aquí. Pero a mí non fallas. E que non ten que ver con a fosforescencia, que non ten por que ver. Porque iso é máis literario que outra cousa. Despois, aparece outro léxico que si, cando eu falar de arrotías, arrotías son as ondas fortes que provoca o mar de vento. Un termo moitos poetas da Costa da Morte, rotía ou rotía. O tombo é o mar de fondo que provoca unhas ondas moi grandes que rompen os gansos. O sea, o mar son formas exclusivas da Costa da Morte. Depois parten todos poetas con o mar, sea de Chantoneiro, ou sea destes autores galeanos, ou outro léxico. Despois, todos coñecemos, digo todos, pero o galego común, coñecemos a forma vaga, e cando pensa na forma vaga, pensa na forma onda. Na forma onda. O primeiro que usou o galego escrito a forma vaga é Leiras Pulpeiro. Leiras Pulpeiro, ese suposto poeta do mar, que tiña uns poemas da Ilha Fundadora. Ben, Miro, cando fala aquí da vaga, fala sempre de ondas de gran tamaño, o estado de mar con forte marusía. Eu non sei como é a vaga aí, o sea, que si sei é que unha cousa é a vaga como onda e outra cousa é como é a vaga na Costa da Morte. En concreto, en Fisterra, unha palabra onde a vaga se utiliza como medida da altura das ondas. Por iso un mariñeiro en Fisterra fala de tiñamos media vaga de mar, cando había entre 1 e 3 metros, media vaga de mar. Ou tiñamos unha vaga de mar, cando o mar estaba entre 3 e 6 metros. Ou tiñamos unha vaga de mar acampada, cando o mar tiña máis de 6 metros.
é realmente incluso na Mariña de Lugo, ainda aparece moito, pois, falando da vaga de mar, cando é mal tempo, as veces é moi difícil separar unha cousa de outra. O libro fala aquí de unha palabra que tamén aparece en Zapata, que é bagallón. Bagallón existe na Mariña, e son as ondas moi grandes, e sobre todo moi grandes. Eu non sei se existe bagallón aquí na Costa da Morte. Igual eso de vaga que é un bagallón, non o sei. Non o sei. Na Mariña sí que existe, que é o máximo, o bagallón. E despois, por exemplo, aquí existe a palabra socheo, pero tamén esas palabras, unha cousa que están nos dicionarios, e outra cousa, eso pode levar a equivocar. Porque digo yo, socheo, define, como aparece nos dicionarios, fase final da crecente da marea antes da preamar. Iso é así na Ría da Rousa. Así dice no Trobo, así dice o Rianxo, así aprendí ben. O sea, é a marea, a fase máis alta, é o socheo, e de repente ven o descansante. Pero claro, non lle casa, porque unha cousa é o socheo dos mares nun mar tranquilo, na Ría da Rousa, e outra cousa é o socheo da Mariña ou da Costa da Morte. Porque non lle casa porque non é eso, porque ademais é o verso que di nin nos socheos, nos bagallóns e nos tomos. Está falando non é a onda, porque de feito en Foz, na Valle de Lugo, o socheo designa a resaca que fai o mar cando rompe as ondas. O sea que non é isso, unha cousa é o socheo que está recollido, pero fai falta unha afección nova de socheo ao dicionario da Gana. Despois hai na flora e na fauna moitísimo léxico de aí, unha característica da Mariña, característica da Costa da Morte, por exemplo, as tallantas. Hai curioso, por exemplo, non hai libro de texto, non hai libro para menos que non fale da estrela de mar. O sea, unha palabra que non existe no galego mariñeiro. O sea, o que é a estrela de mar, esa estrela de mar, é moi bonita, pero iso non existe. Entón, te pode dicir como lle chama a xente. Ou utiliza o castellanismo, estrella ou estrella de mar, ou senón temos formas preciosas. A forma da Costa da Morte, de Ribeira a Callón, toda a Costa da Morte, é tallanta, tixeira, porque aí este equimodermo vese como algo malo que rompa redes. Por iso se chama tallante, que aparece aquí. No caso da Ría da Rousa, parte da Ría de Pontevedra, nos chamamos de Gradisena. Gradisena. E na María de Lugo, grade, o grade, e na Ría de Lugo tamén grade, porque se asocia porque nestas aguas tranquilas da Ría da Rousa, unha vez que houve a época do marisqueo, a flote, en outubro, novembro, decembro, despois de que xa non había ostras nin ameixas nin nada, pois viña o momento en que xente como meu pai e outros iban ás tradiseras, porque moi queridas por os navalgones para as terras. Entón, ten un nome ben bonito. Xa están nos dicionarios, por sorte de Barrichello. E hai moitos máis nomes, Entón, aí aparece este término tan noso. Ou, ás veces, no léxico, hai léxico que é exclusivo das Rías Baixas e da Costa da Morte. Exclusivo. Por exemplo, a palabra armeillón. O armeillón é ese crustáceo que vedes cando parte dun barrio que está baixo terra, baixo a auga, ou nos conos, ese armeillón que hai entre os conos, iso chamase armeillón, nas Rías Baixas e na Costa da Morte. Aquí non aparece a palabra armeillón, pero si aparece varias veces o adjetivo laxes armeillosas. Iso é exclusivo, é unha outra forma. Cando un se mete no Ortegal, no Golfo Ártaro ou no Ortegal, aí chamanlle o mesmo, chamanlle coco ou cuco. E cando un se mete na Mariña, iso chamase egoña. É así, matemático. Pero, pois aquí aparecen estas formas, non? É curioso tamén, no caso dos peixes, de que moitas veces o castellanismo tal forma ou tal, pasa que é unha forma que le pasou que é castellanismo. Por exemplo, cando fala do salmonete, non pon nada. Pon o salmonete, mete o nome científico e define o tal. Ben, pois digo yo aquí a mí para que o saiba. En forma exclusiva das Rías Baixas da Costa da Morte a ese peixe chamarlle barbo. E do Ortegal
do Golfo Ártico á Raya das Asturias, en toda a costa portuguesa, en toda a costa, utilízase, en vez do nome latino árabe, utilízase un galicismo, que é salmonete. A forma francesa é salmonet, o que pasa é que se cruza coa palabra salmón. Aquí non aparece barba, aparece barbada que é o peixe. Pero, bueno, porque saibas que é un castranismo aquí, non? Igual que aquí... Digo isto porque meten as notas así, entón non é cando con cormorán non é con nada, tamén te digo, o sea, que cormorán é un galicismo de o castelán. O sea, cando mira o léxico de todos os portos de Galicia que recolleu nos países, en ningún porto de Galicia o corvo de mar, se chama cormorán. Cormorán é unha palabra moi bonita, preciosa. É preciosa, moi literaria, pero non é o galego. É un castellanismo que nos veu, é un galicismo, cormorán, que nos veu a través do francés. Entón, ele ten aquí a forma cormorán, e cormoranso, e o mismo xe é que ten moitísimos corvos, pero non hai ningún corvo referido ao corvo do mar, efectivamente, porque utiliza o castellanismo, o galicismo. É así. Despois, hai un apartado difícil, pero que Milo intenta facelo ben, que fai, porque o problema está que evidentemente non ten material, cando hai o que é o cardume, o nome do cardume, ten moitos nomes según como vai o peixe. Se de día, se de noite, se de agrupado, se ten todo. Entón, hai unha serie de palabras que aparecen aquí, e que sí son propias de Laxe, non? Por exemplo, a palabra tramo. Entón, ele limítase nesse caso a dicir Fernández Rey para algúns que non sei que, sin máis. Ele foi mirar, simplemente pon, pero quedouse en casi nada. Bueno, pois digo que Fernández Rey dice que bravo é exactamente igual que manda, exactamente igual que van o peixe, sin máis. Sin máis. Para, pero aquí os dicionarios non din nada, por lo tanto debe ser algo de peixe, pero non sei ni que é. A palabra saltillo, que tamén di, vese que son que ten que ver co banco de peixe. Bueno, pois, digo a Milo, é que a palabra saltillo, efectivamente, que ver co banco de peixe, é unha palabra en foce na mariña, dice dun grupo de peixe que se despraza a vista de día, e saltando na forma da auga. E tamén, no que é o léxico mariñeiro de Panxón, da Guardia por aí, hai unha expresión sobre o peixe que vai no saltillo, que é cando o banco vai superficial. Logo hai outra palabra que con tintura tamén digo, Fernández Rey non sei que, pero nos dicionarios non hai maneira de ver nada. Ben, pois, o que di Fernández Rey, baseándose nunha reseña sobre Laxe, é que en Laxe, cando os bancos de peixe aparecen de cor negra, falase de bancos de tintura. Efectivamente, porque hai, cando vai moi neste peixe, que é unha cor negra, hai nomes que, bueno, non sei como se chama esta palabra, por exemplo, chama de pintura de peixe. Bueno, é un esforzo inmenso, digo, isto que fai Milo, no caso dos bancos, porque non é fácil, porque é muitísimo léxico que non está recollido. O sea, despois, xa vou rematando, porque non me entendes. Hai moito léxico do galego literario, que é normal. Cando morre Zapata, moitos autores falan de Zapata como gran poeta do mar. Entón, dicir, o de Antonio, posiblemente non era tan difícil. O sea, non se gran poeta do mar, si que o poeta do mar, non é Antonio. Ou se non é, como dicen en Gaxeitos, un poeta que utiliza o mar precisamente para manifestar a súa gran anhela de liberdade e de independencia. Pero o gran poeta do mar, cando morre, aparece. É poeta do mar, gran poeta do mar. E ten moito léxico literario, o que pasa que hoxe é moi fácil ver un autor de hoxe, de Carlos Guerra, cando publicou, ver de quen tomou o léxico. Pero nestes momentos non é tan fácil. Sí que hai léxico que é literario, mariñeiro, e que non é da Costa da Morte, por exemplo, Peirao. O sea, Peirao é unha forma, Peirao no sentido, digamos, de muelle, é unha forma que sai de autores das Rías Baixas, de literatura de Quintos, igual aprendemos Cambaus, ou en Pontevedra, pois están Cabanillas, e pois están todos os autores de Rianxo, e da Ioxe, que era realmente, antes non había moles, non había, Peirao, non había moles, se para un lugar, na praia, e punto. E
En Rianxo había sitios, as pedras, o Peirán, que, según os autores, de Morlandón parece Peirán, igual que hoxe se escuta a palabra Peirán, ni se leva de Rianxo. En castelao, en Fiesta parece Peirao, que hoxe escutase nos medios, aí non os sabemos. Pero digo que é unha forma onde poñeso, outra cousa é que se poñera ese termo onde se pegaba para este sentido, para evitar o aspecto como muelle. Pero para parte do galego vivo hoxe, cando vira a Costa do Norte, a Costa da Capelá, o Mortirá, cando eles falan do Peirá, o Cariño, o Marinheiro Peiriño, o Marinheiro de Cedeira, son estes conos, un debate tantísimo, non? En Santander de Xido, son os peirados, utilizan hoxe de forma peirada para ensinar eses conos, primeiro, estaban en pelos pequenos, como forma das áreas baixas. Entón, aquí ele utiliza a forma peirada, supoño que a nivel literario, utiliza a forma ronsel, que non sei se na Costa da Morte utilizan ronsel, supoño que non. Ronsel é unha forma, cando o Antonio usa, é unha forma que ainda hoxe vive, María da Osa, para ensinar ese fío que vai deixando o barro cando vai andando, para evitar o castellanismo estético, efectivamente. O sea, ele utiliza a forma ronsel, ás veces ronsel, é igual ás veces por cabellería, pero é igual que utiliza a forma foula, o que pasa é que, como ben explica Miro, nunca utiliza foula no sentido que ten no galego mariñeiro, sino foula como unha especie de hiperregionalismo no sentido de onda, para evitar o castellanismo ola. Realmente non existe. Realmente na Mariña de Lugo existe a palabra fola, igual que unha especie para a onda. Esa é unha especie de hiperregionalismo que fai e non utiliza os sismos como son. O que é curioso, cando mira eu escribo un galego moi vivo, bastante vivo. O que pasa que hai tantísimos registros dun invento, tantísimos, o sea, ele evita prácticamente sempre a forma pescador, a forma pescadora, como substantivo, como adjetivo, ou o verbo pescar. Entón, inventa un verbo peixar, en vez de pescar, e un substantivo adjetivo peixador, peixeiro, o sea, está tan cheo, tantos poemas desto, que bota para atrás. Cando resulta que non ten tantos hiperexerismos, no, Carballo tira as orellas, e di, respecto ao peixador, innecesaria innovación e hiperexerismo que non vía conta. Comparado con outros autores desta época, hai ben pouquinhos hiperexerismo, o que pasa que este é tan constante, o sea, que non hai pescador, nin se pesca. Tamén hai un outro que choca moito, non? Transatlántico. E entón, transatlántico é falado transatlántico, o sea, é que algúns criterios son tan curiosos, tan chamativos, e aparecen tan cando non os esperas que botan para atrás, non? Ou os submarinos, outros por estilo. Pero non ten tantos hiperexerismos, ten un galego moi vivo, e sobre todo para ter marchado dos necesarios de aquí. E despois, tiene palabras que seguramente é o primeiro en usarlas, non mineiro tigre, supoño que se cuidaría, non? Se utiliza palabras como marefoxo ou marfoxo, non? Para evitar o refoxo do mar. Non sei se inventa a palabra ancollado, que aparece no primeiro poema de Ancolador, non sei. Non sei se... non sei. E despois, agora si que xa remato, quería decir que a mí, porque non fixo ver Zandereiro de Peixe, na entrada de Robaliza e Robalo, ele dixe, Robaliza, a Robaliza, a primeira femia e o segundo macho. Eu creo que aquí o que fixo foi o mirar o dicionario, entón, como se mirades o grado. Se me estamos a entrar na academia, vemos Robaliza en letras ben grandes, sustantivo femenino, e se mirades Robalo, ben letras ben grandes, sustantivo femenino. Este é o que vou mirar aí, porque cando vi a primeira femia e o segundo macho, desde cando hai peixes máis que femia. O Robalo non é máis que o literal, mas é outra cousa. E despois outra cousa, e agora se que remato. Cando ele foi a palabra, é curioso que no primeiro poema, no da Dorna, no primeiro aparece aquí, cando publico o libro, pon rizón. Pero cando publica antes, pon rizón. O libro recolle, entón, como neste caso, dalle bastante autoridade a Fernando Rey, e para Fernando Rey, en 2003, Rizón deberá ser a entrada no Volga, pois considera que Rizón é castellanismo.
Pois vou dicir, que desde hai un par de anos a forma estándar é o son, con ese. Xa estudias o dicionario, non nos dicionarios que ten papel, pero estudias o Perkin e o Drag, o dicionario da Academia, desde que aí está a forma de son. Hai pouco ainda poñía en cambio da reforma, agora non vou nada. Está posta efectivamente, porque en sitios onde non hai ese son, dice que son, por suposto que nas Rías Baixas non había esos exentos ni que son, pero os sitios na Mariña o cuarto onde non hai ese son, dice que son tamén toda a costa asturiana mesmo, ten ese que son. Desculpad si estas notas filológicas, porque é que como están na facultade. Iba a decir. Bueno, o de Paco foi unha verdadeira lección, eu creo que como está grabado, poderás seguir a grabación alguna vez para poder escoitala de novo, vamos a ver. Costa, antigamente os celtas de provixioso lume chamaron a Brigantino país dos silenzosos, pois vendo o sol poñerse, coidaban que o seu lume ia quentar as almas dos antenados nosos. Os bardos e os dulinas, até o facho Nerio, ían peregrinando ao vir a lúa chega, e xunto ao rexo dorme, uns xiros de misterio, ceibaban os seus pregos a hora da estradera. No fondo deses tempos, inda hoxe, o mariñante, se a costa medonienta do Nerio olla por diante, rexurde o relento dos nosos antenados. Seméllanse seus faros nas noites tenebrales, fantásticos filiales que aluman a mafoxa dos probes afogados. É un dos poemas de Antón Zapata, o seu filho Paco. Antes de máis, quero agradecervos a vosa presenza nun día en que hai 5 presentacións literarias nesta cidade, como a noite suceder. Entón, feito de sorteo dese estado, para mí é unha honra. Quero agradecerle ao Ateneo e a persoa de Pilar en concreto, que me unen moitísimas cousas as súas palabras, e ao Ateneo a súa generosidade por perdernos este espazo para este encontro con vos. E de Paco, el trouxe non para que me chufase, pero non me chufou moito, no sentido de que buscou, e iso agradezo tamén, aqueles problemas que pudese ter a miña lectura dos versos de Zapata. En certa maneira, Paco, e isto teño que dicirlo aquí, é o culpable do meu traballo como este, non? Polas túas aulas, porque nas túas aulas eu aprendí iso que dís no teu discurso de entrar na academia, non? Hai un capítulo que se titula Moita costa, pouco mar, a escaseza do mar na cultura galega. E aquilo chamoume moito, sempre que comentabas iso nas aulas, ou neste discurso, ou noutros traballos que aparecen aí citados na bibliografía, moitos traballos que aparecen de Paco, por iso, a mí é unha autoridade deste tema, como non podía ser menos, pois sempre facías fincapé niso, no feito de que na literatura non había demasiado mar. Eu penso que desde aquela, desde o ano do ingreso na Academia, do ano 99, creo que cambiaron bastantes formas, pois hai moitas novelas xa que teñen o mar como protagonista, que xa non digamos a poesía, entre outras cousas, porque despois desa arca naceu o Batallón Integral da Costa da Morte, que en moitos dos seus membros incorporou o léxico do mar, como nos viña mandado polo que ti decías. O libro xa o explicou perfectamente Paco, eu os
breve, ábrese con, efectivamente, unha breve anotación biográfica. Por que razón? Antón Zapata non é un poeta, digamos, demasiado coñecido, eu aspiro a que o sexa máis do que é, pero é que xa hai un tempo, ti falabas dun traballo de reedición da súa única obra, o único libro que deu publicado, unha edición de autor que ele pagou vendendo propiedades que tiña aquí, ou seja, consérvanse as cartas do seu editor, no que Zapata vai contando o proceso de edición, un libro que non chegou a ver por moi poucos meses, pero que se pode considerar o que se denominaríamos unha edición de autor, que foi pagada polo seu propio pé. Pensemos que estamos no ano 53, o libro sai pouco despois, no 54, colle un papel, porque está xa moi doente, e no ano 53 a literatura galega no interior estaba baixo mínimos, non? Había cousas que se estaban publicando na migración, pero desde logo no interior, e Antón Zapata quería publicar o libro no interior, quería publicar o libro aquí, pois o censo de libros que se publicaban era ridículo, non? Por lo tanto, pagaba o seu peto unha edición nun momento onde as editoras galegas non podían asumir iso. Decía que me ocupaba a súa biografía nesa reedición, o Concello de Grasa da Poesía da Proximidade, que ainda se pode atopar ainda claramente por aí, e logo neste libro, que xa se presentou hai uns 3-4 anos, que é a súa biografía, está publicado por Radio Vento, Antón Zapata García, biografía dun poeta emigrado ao servizo da Segunda República. Eu con ese sintagma, con ese subtítulo que pon medio baixo do nome, quero explicar moi resumidamente a súa biografía. Antón Zapata é un poeta emigrado, chega aos anos 1903, como xa se dixo, con 17 anos, pero un emigrado que vai abrazar a causa da República, tanto na súa defensa, cando a República está gobernando, como mesmo cando xa triunfa o lanzamento do general Franco e ele se converte nun dos primeiros poetas antifranquistas que se dá na emigración. Por tanto, é un emigrado que abraza o exilio e temos que lembrar que nesa época na Argentina hai moitos emigrados, moitos que non abrazaron a causa dos exiliados, sino que abrazaron a causa do franquismo, como pasaba, por exemplo, no centro galego dominado nese momento polos franquistas. Antón Zapata tiña unha actividade societaria inmensa, se un rastrexa esa migración, e eu rastrexei todo o que puide do que hai, pois vese que estaba continuamente en todos os actos que se desenvolvían alrededor do galeguismo. Cito antes Paco, que xa nun primeiro momento de mocidade fai parte da Sociedade Nacionalista Condal, que era unha agrupación arredista, e logo vai evoluindo, co paso dos anos, a unhas posicións máis federalistas, e sempre ao servizo da Segunda República. Como ben lembrou Paco, o primeiro poeta en escribir un epiferio sobre a morte de Alexandre López. Hai un poeta anterior, que é Luis Sebane, que o fixo o seu epiferio en castelán, e o primeiro poeta en lingua galega foi Antón Zapata. Por tanto, iso mostra-nos perfectamente o seu percorrido biográfico, que ali percorre unha maneira sucinta, sobre todo lembrando o seu paso por tres grandes entidades que ocuparon moitas áreas da súa vida. Unha, a ABC do Partido de Corcubión, que era unha asociación de migrantes que ainda vive hoxe, subsiste na Argentina, e que xuntaba a todas as persoas emigradas do Partido Judicial de Corcubión, que acolle a 7 concellos da Costa da Morte, da que chamamos Costa da Morte, mal chamada, etc. Iso falarei en outro momento. Participou tamén nunha entidade moi importante que foi a iniciación a Sociedade de Protección, como
Seminario de Estudos Galegos, hai que dicilo, o Seminario de Estudos Galegos, como moitas outras institucións que se crearon no país, foron gracias ao traballo, ao labor, ao diñeiro importante das persoas emigradas. Cando Zapata estivo, hai un epistolario que recolle todo iso, estivo desde o primeiro momento nesa asociación tutora dos Seminarios de Estudos Galegos. E tamén fixo parte do Consello Orientador da Irmandade Galega, que sabedes foi o intento de Castelao por revivificar na Argentina, xa no exilio, o que aquí fora o Partido Galeguista. Entón, el sempre estivo, por iso eu considero que é unha persoa moi importante no mundo da migración, que moitas veces non sabemos valorar ese mundo da migración. Esta nota que vedes aí, que vou comentar brevemente, está nun mandado de follas que lle enviou a Filgueira Valverde cando Filgueira Valverde estaba a preparar unha antoloxía consultada da poesía galega que non se chegou a publicar, porque non sei os documentos do 36 non se chegou a publicar, e nesa antoloxía recabou información de todos os creadores poetas que había nese momento, que consideraba que debían estar. Entón pedíanles unha serie de poemas citando procedencia e máis que desen uns datos biográficos. Esta antoloxía, se se queredes consultar, recuperou o profesor Alonso Montero e máis a profesora Ana Cuña, e está ao vosso dispor. Entón aí, neses datos biográficos, está todo iso que xa comentou Paco, a orixe do seu apelido, que viña das Mariñas de Canceiras, pero si imos máis alá, e vemos aí arriba de todo, nos seus bisavós paternos, el citaba a orixe real deste Zapata, do seu apelido, e vimos que viña de Terras de Aragón. E outro dato que quero comentar, isto mirarelo con calma se queredes, é o dos seus avós paternos, porque aí nos aparece alguén que polo apelido xa nos ides dar conta con quen está emparentado. Aparecenos os avós maternos desa muller que viña de Camariñas, un tal Xosé García Pondal, que evidentemente era curmán de Eduardo. Logo, el mesmo final di que viviu sempre en Laxe, agás unha brevísima estadía en Camariñas, aos 16 anos e pico, en realidade foi aos 17, que foi cando chegou a Argentina. E iso é o que máis sorprende. A mí o que máis sorprende, despois de estar horas e horas escrutando sobre a súa obra, é como unha persoa que marcha con 17 anos, agora mesmo vou dicir eu creo que foron as razóns da súa marcha, pois pode atesourar esa maneira ou ter como dicía Paco, un galego tan vivo, manter un galego tan vivo e ademais con un éxito mariñeiro que ocupa dúcias de páxinas. Entón, como con 17 anos e con escasa biografía, con escasa vivencia vital, pois consegue atesourar todo ese éxito. Pero tedes que ter en conta unha cousa que hoxe moitas veces non temos en conta, e é a existencia, que por sorte, por Gonzalo, no seu caso, non se conserva apenas, dos epistolarios. Nesa época escribíase cartas a miúdo, e Antón Zapata escribía moitas cartas a súa vida de Laxe. Entre as cartas que escribía, hai cartas, sobre todo, con unha persoa que eu penso que tamén vai ser fundamental na súa obra, que é alguén que se está a recuperar hoxe en día, que é o fotógrafo Vidal de Laxe. Hoxe en día sides o Museo do Mar de Laxe, o último andar, que están a recuperar o fondo fotográfico de Vidal. Pois el carteábase moito con Vidal, que ainda que digo ese estudario non se conserva, pero sabemos que facía comentarios a moitas das imaxes que Vidal le mandaba, porque as revistas de habitación, temos un tesouro inmenso nas revistas de habitación, entre elas Almorada, que era o voceiro da ABC de Corcubión, e que ainda, repito, se publica hoxe, pois publicaban continuamente crónicas do que aquí pasaba,
esas crónicas botaban man dos fotógrafos aquí, botaban man de xente como Vidal de Laxe ou como Ramón Camaño de Uxía. Con todas, ese é un tesouro inmenso que alguén algún día terá que rescatar, porque eu, ídolo ver, algúas imaxes que teño non deixan de ser fotocopias. Eu non tiña, cando fixe neste traballo, cando consultei esas publicacións, non tiña medios que hoxe os hai para que todo ese caudal fotográfico que ten unha cantidad de información antropolóxica, etnográfica, etc., pois que non se recorda. Esta é unha das poucas fotografías dele que se conserva, xa pasados os 30 anos. Este é o libro, o único libro que publicou, repito, o seu peto, leva aí un dibuixo de Alenda. En este libro é onde está basicamente o produto deste novo libro que presentamos hoxe. Hai unha última parte do libro que se chama Lola Saudade, como eu titulei esta entrega, e ele tiña moi claro, moi consciente, era moi consciente de que había un fío alrededor dos poemas do mar que unía esa parte. Entón xuntou aí todos os seus poemas do mar, ou levei algo máis para revixares. Pero isto había que engadirle a obra dispersa que deixou e a obra censurada como o deixou. Este é o Ricardo. Este é un telescopio. Esta que é a única foto de Trincado que atopei por aí. Vou utilizar para ler o poema O soneto Trincado, que, como ben dixeches, a mí parece espectacular. É unha definición perfecta do que este tipo de narración xa é desaparecido. Entón, fixaremos na foto, porque eu intento ler o poema. Nachudo de Arrufada, con papos de home gordo, nun largo vai fendendo a xeito de bigotes as ondas que en salseiros polo Courel a bordo solagan inbornais, bancadas, calabotes. Ventesas as estachas nos rexos cadenotes, o pau rense coa vela ringa e do balbordo que fan os seus costados, que lembran cachalotes, un branco ronsel deixa excusomante, xorte. E xi vai levantando nun firme barlovento case o longal turguesa da Galizana ría da praia na procura que agarda o cargamento. E cando xa se enproa e o vento bate a vena, as voces de dar fondo, desata brisa, a ría, cande un ditremo enorme, ben sai unha jara. Si a descripción de acá, pero en todo caso é a única descripción desta narración que hai en literatura galega. Estas son desas copias que eu dixen que utilicei para a miña tese e que, de certa maneira, tamén utilicei para estes traballos. Eles que na prensa de migración sempre se publicaban os textos con ilustracións, e moitas delas referidos ao mar. Aí tedes un poema intitulado Porto Peixeiro e a ilustración, pois, os datos de primeira ilustración, todo iso van nas notas que acompañan os textos, pero vedes como era a reproducción que se facía dos textos, repito, nas revistas de migración, que son un auténtico tesouro que non se pode perder. E digo que non se pode perder porque, por exemplo, a revista Alborada, que ten xa moitos números, aínda hoxe non está digitalizada nin o acceso do público. Por favor, estamos a gastar miles de millóns enterrados nunha cidade. Por favor, isto é patrimonio cultural que non se pode perder. Está na emigración e moitas veces estáse perdendo. Hai exemplares de publicacións, non en concreto de Alborada, porque é unha publicación na que se conserva bastante, dos que estou seguro que eu fui unha das últimas persoas en poder consultar. Por favor, isto é
da revista do Centro Galego, falaba antes Paco deste poema, do Caxestal, vedes aí que o texto vai acompañado sempre, se é posible, dunha foto do lugar, como non podía ser de outra maneira. Neste caso a foto non ven co nome, pero trátase evidentemente dunha foto de Vidal, que era o maior fotógrafo de Laxe, o Caxestal, que é un cantil, como podes aí, que está na punta de Laxe. As mariñas, que citou antes tamén Paco. Na de verán, veredes, se creásemos animais ou tivese mellor calidade, pois veredes que hai unha imaxe de Laxe tirada desde arriba, desde a capela de Santa Rosa, no que se ve un Laxe, evidentemente, totalmente diferente ao de hoxe, no que a posee urbanística, pois, obvio que estragou boa parte desa imaxe. Pedras da Besugueira, aí aparece queríamos decir que nese poema aparecía unha definición das lanchas silteiras, por exemplo. Estes son algúns dos textos de Zapata, manuscritos, os poucos que se conservan, serven como curiosidade para sabermos como era a súa letra. Este é o primeiro poema que coñecemos de Condal, de Zapata, que está dedicado á Casa do Poeta Condal. Publicouno, como vedes abaixo, en maio de 1913, asinado, e aí fai xa referencias ao mar. Podemos ler o primeiro, ou polo menos o primeiro que o localicei en daquel, cando ele escribe a Coquela Valverde para aquela antoloxía zanada, non lembro este poema, dá como primeiro un de Rosalía que se publicou, que fai que cada Rosalía se publicou un poquinho despois, pero este é o primeiro. Onde máis fondo é o Anllóns sonrente, na marxe destra, ollando cara a Corme, está unha casa que parece que dorme ao son lanzado da rápida corrente. Cara ao norte, soando, facendo guiños, entre eucaliptos de redor ramaxe, a branca carreteira vai para Laxe e para o nove chan de Bugantiños. Locen diante da porta flores de anxo, árboles sublimes do nacimento, un grande limoeiro e igual naranxo. E moi preto dali, forte e sombrío, asenta Monteceso, o seu cimento e un bello cisne soña sobre o río. A casa está prácticamente igual, estaba de moeiro e naranxo. É coñecido sobre todo como poeta, pero a Condal dedicou tamén este traballo ao nascimento de cada terra galega, que algún día tamén realizaremos. Penso que merece a pena. Nos primeiros estudos sobre a poesía de Condal, que publicou un ano aquí. Xa para rematar, porque penso que Paco debullou moi ben o que é o contido do libro, quero vos decir que aquí está todo o mar do mundo da pesca. Ti ben decías, Paco, e aí concordamos, que o mar do Don Antonio non é moito mar, e eu son devoto do Don Antonio, moi devoto do Don Antonio, pero non é o mar da pesca. O Don Antonio non fala da pesca moi escasamente fala da pesca. Aquí está o mar dos oficios marineiros todos, os oficios da terra, oficios que hoxe xa non existen ou que cambiaron. Por exemplo, o de recoller aljaso, que aquí aparece moitas veces nos poemas, e que nesa época tiña un, digamos, se recollía, digamos, como abono para as terras, non? Ose
volvemos a recollida despois de moitos anos, pero con outro valor aí, pero xa se recolle o caso. Están mariscadores e mariscadoras de todo tipo, de terra, de embarcación, están todos os oficios do mar, están todos os tipos de embarcación, por tanto é unha riqueza enorme. Está a toponimia, está a microtoponimia, hai nomes de furnas, de cantís, pero a cabo deles nomes moi grandes, como pode ser a Costa da Morte. E aí quero volver a un fío que deixei atrás, que Malia, que titulou o soneto Costa da Morte, Zapata, como no precedente antes, como xa no precedente, non gustaba ese topónimo. Costa da Morte é un topónimo creado de maneira sensacionalista polo xornalismo, mesmo en primeiro lugar por xornalistas de fora, que logo incorporaron, e tanto no precedente como Zapata fan defensa, están os textos, non me invento nada, un topónimo que se cadra merecía un mellor sorte adjetivo, eles falan sempre de Costa Brava. Sucede que a outra Costa Brava se soubo vender mellor, e entón, pois, quizás por iso, esa Costa Brava non triunfou. E despois, hoxe en día, a mí causa ás veces perplexidade, que a Costa da Morte é un topónimo que estira. Chega ata Torre de Hércules, por riba, chega ata Corubero, por baixo, non sei, é un topónimo que cada vez é máis enorme. Pois se uno leo os textos de Zapata, dáse de conta, percibe perfectamente o que eles entendían por Costa da Morte. Costa da Morte, nesa época, non podía ir máis aló das Isargas cara ao norte, non podía ir máis aló de Fisterra cara ao sur. E ainda máis, habería que centrarse sobre todo na zona que ele canta, na zona de Cabo Milán, de Camello, toda esa zona que é moito máis perigosa para a navegación. Pensade, como ele dicía Paco, que ele escribe dúas heresías sobre os dous naufraxios ou dous dos naufraxios que houve nesa zona que máis mortes produciron, o do Sérgio. Falabas, e aí teño xe decir que por exibir, porque segues a Zapata, e Zapata tamén viña Sergio, falabas de que no Sérgio non fueron 400 persoas, eso era o que se dicía no primeiro, non é así. Hoxe sabemos que en realidade eran 197, se non me equivoco, pero 175, e sobreviviron, eran 175 os tripulantes, e houve 3 sobreviventes. E logo falabas do Citiara, que foron 29 os fallecidos sobre 71 tripulantes. Estes naufraxios, ademais, e Zapata recolle moi ben os textos, serviron para retorcer unha idea preconcibida que tedes ou tenen moitas persoas sobre os naufraxios da Costa da Morte. A típica lenda que se vende os fachos nos portos das vacas que falan de naufragar embarcacións para ir a pillar. Alexandre Nero, que é como un amigo noso, poeta de Fisterra, dicíame sempre: ai, mire, como raxeira, por moito que pones un facho, e nem sexa un facho enorme, no monte do facho, que é o monte que está desde o Cabo de Fisterra, iso, desde o mar, non sei, que o estilo no mar, como raxeira, moitas veces, e non víamos nada. Ao contrario, desde a costa, había que soldados coas voces, moitas veces das mulleres, que lle dicían onde estaba. Conta o mellor que a min, moitas veces mellor que a min, o poeta Alexandre Nero, a quen podedes visitar e escoltar se ides ao Museo da Pesca de Fisterra, porque o museo é pequeno, pero o que ele explica é moi grande. E vou deixar aí, podía falar moitas máis cousas sobre os textos de Zapata. Eu creo que son textos
que moitos deles resisten perfectamente o paso do tempo, que hai poemas que ainda hoxe describen cousas que non se describiron de outra maneira, mellor, e que, polo tanto, ainda hoxe agradecen a lectura, por moito que haxa outros máis que non resistiron tanto paso do tempo. E para rematar, quero despedirme con un poema, o seu único poema musical, que me permitir poner unha canción, que foi musicado por Suso Amonde, un disco xa moi antigo, os primeiros de Suso Amonde, un rapaz, Carlas Rapazolos, ou así, un disco infantil, e eu podía cantar de Maripeta, esta Maripeta, no nome da súa nai, a ver se podemos escoitar, espero que sí. E con isto agradecemos a vos asistencia. Cantan na rúa os meniños o cantar de Maripepa, e por velosos pardais asexan baixo das tellas, a serriña serra ti polo mar e pola terra, a serriña serra ti polo mar e pola terra. Canta, canta miña rula, canta, canta Maripepa, o cantariño sinxelo o cantar que sempre empeza, a serriña serra ti polo mar e pola terra, a serriña serra ti polo mar e pola terra. Ollen a filazos nenos e unha cruz fixeron dela, e mentras un tira aos lados, outro tira pras pernas, a serriña serra ti polo mar e pola terra, a serriña serra ti polo mar e pola terra. Cantemos, cantemos sempre, nenos da raza galega, o cantar do cantaceibe, o cantar de Maripepa, a serriña serra ti polo mar e pola terra, a serriña serra ti polo mar e pola terra, a serriña serra ti polo mar e pola terra, a serriña serra ti polo mar e pola terra, a serriña serra ti polo mar e pola terra, a serriña serra ti polo mar e pola terra.